A poda é un dos labores forestais máis importantes para conseguir madeira da máxima calidade. O obxectivo é que as árbores medren cun tronco recto, perfectamente cilíndrico e libre de nós ata os 3 ou os 6 metros de altura. Esa é a medida estándar para obter toradas de entre 2,5 metros e 3 metros que despois se transforman en táboa ou en chapa con destino á industria do moble. A madeira, en definitiva, co prezo máis alto do mercado. Para conseguilo, compre facer dous tipos de podas, as de formación da árbore para asegurar un crecemento totalmente vertical e as de calidade para evitar que a madeira teña nós. As árbores frondosas tenden a desenvolver unha copa ampla e con numerosas polas xa desde os primeiros anos de vida. As podas de formación buscan definir unha guía principal o máis dereita posible, eliminando as polas que poidan facerlle competencia. A árbore hai que formala desde o momento da plantación ata que alcanza os 7 metros de altura, algo que adoita ocorrer nun prazo variable de entre os 10 e os 15 anos de idade, dependendo da especie, do solo e do clima. Antes de empezar coa poda de formación, tense que observar a árbore para verlle os defectos e decidir que intervencións necesita. Cada árbore é diferente, pero hai esquemas de crecemento que se repiten con frecuencia e que nos axudarán a saber que polas compre cortar e cales se deben conservar para favorecer o desenvolvemento da guía principal. O primeiro caso que podemos atopar é o dunha galla na guía terminal. Ante esta situación, teremos que conservar o gromo máis dereito e eliminar o outro cun corte limpo o máis próximo á base da galla. Tamén pode ocorrer que a guía principal tenda a perderse ou que a bifurcación presente gromos moi inclinados. Se a árbore é de porvir, poderíase corrixir a verticalidade seleccionando o abrocho máis recto e cortando os demais algo máis abaixo da punta. Logo ataríanse con cinta adhesiva ou cordel para forzar un crecemento recto do gromo elixido e o ano seguinte, cando se comprobe a súa dominancia, poderase desatar e eliminar o que lle serviu de apoio. Non compensa dedicarlle esforzos a unha árbore con malformacións graves que non se logran corrixir coas podas de formación. Nese caso, podemos optar polo recepado. Cortarémola polo pé a uns 2 centímetros do chan e agardaremos ata o ano seguinte. Daquela elixiremos o brote que máis nos interese e cortaremos os demais. En anos sucesivos faremos o traballo de guiado e formación como en calquera árbore nova. Todas estas operacións poden facerse cunha tesoira cando a árbore ten menos de 3 metros de altura. A ferramenta ten que estar perfectamente afiada e no caso de traballarmos con castiñeiros, tamén desinfectada entre cada árbore para previr a transmisión de doenzas. Os cortes deben ser limpos e preto do tronco, pero respectando o anel de inserción da pola. Desta maneira, asegurarase unha cicatrización máis rápida. Como regra xeral, nesta etapa inicial non convén eliminar máis dun terzo da copa para evitar que se free o crecemento e tamén que xurdan ladróns no tronco. Nos primeiros anos da poda de formación, ata que a árbore ten arredor de 7 metros de altura, hai que eliminar as polas que teñan un ángulo de inserción no tronco moi reducido ou aquelas que teñen un grosor excesivo e poden acabar xerando nós no interior do fuste. As outras polas que mostren un vigor elevado abondará con cortarlles un terzo da súa lonxitude. A mellor época para as podas de formación é entre xuño e xullo, procurando intervir todos os anos. Isto permitirános tomar decisións con máis claridade e guiar a árbore con maiores garantías de éxito. A poda de calidade é a segunda operación esencial que se debe facer nas plantacións de frondosas. O seu obxectivo é conseguir un tronco totalmente libre de polas desde o chan ata os 3 ou os 6 metros de altura. Ao mesmo tempo, tamén estaremos favorecendo un desenvolvemento cilíndrico do fuste. A poda de calidade non é algo que se poida facer de golpe, senón que debemos ir eliminando polas pouco a pouco, de temporada en temporada, a medida que a árbore vai medrando.
Coas podas de calidade, búscase que boa parte da madeira quede limpa de nós e que os poucos que poida haber se concentren no corazón da árbore. Isto facilitará todo o proceso de transformación en chapa, que é o aproveitamento mellor pagado. Para conseguir toradas de calidade, o diámetro do tronco no punto onde se insiden as polas que imos podar non debe ser maior de 10 ou 15 centímetros. Tampouco se debe permitir que a base das polas exceda os 4 centímetros de grosor. Se superan esa medida, corremos o risco de que se produzan feridas de mala cicatrización e podremias que estraguen a madeira. Os cortes teñen que ser limpos e próximos ao tronco, procurando non danalo para que a ferida peche rápido. As podas de calidade non deben superar 1/3 da altura da árbore. Despois, cando xa teñamos fustes de 3 ou 6 metros, poderase podar ata a metade da altura total. A operación pode facerse con serra ou con tesoiras manuais eléctricas ou neumáticas, que melloran o rendemento. Cando a árbore ten un porte superior aos 3 ou 4 metros, fará falla usar pértega, unha escada ou unha plataforma. En calquera caso, hai que coidar as medidas de seguridade e de protección usando luvas, lentes ou pantalla e tamén casco. A mellor época do ano para facer as podas de formación e de calidade é pouco antes do abrollar da primavera. Este momento permite ver mellor a feitura da árbore e podala con máis precisión. Outra época recomendable é nos meses de xullo e agosto, xa que se reduce a aparición de chupóns no tronco e tamén se asegura unha cicatrización máis rápida. Dentro destas marxes xenéricas, hai que adaptarse ás características vexetativas, que varían dunhas especies a outras, e nas que tamén teñen incidencia as condicións climáticas e ambientais de cada zona. Os restos das podas deben dispoñerse nas rúas da plantación para despois trituralos directamente sobre o chan. Onde non se poida mecanizar o labor, deberán retirarse a unha zona aberta para queimalos cando sexa posible, sobre todo se se detectou algún tipo de fungo ou enfermidade contagiosa. As podas requiren moita constancia durante a quenda de produción. A cambio, obteremos unha madeira da máxima calidade e un prezo que debería compensar o noso esforzo.